Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Julián Bustelo, alcalde de Rianxo. Señor Bustelo, moi boa noite, como estamos? Moi ben, moi boas noites. Bueno, como está Rianxo? Bueno, ben. E os veciños? Quedaba ben, espero que ben tamén. Bueno, temos que facer un pequeno balance da xestión destos 3 anos, pero antes estamos a un aniño dos exámenes. Vostede vai se presentar o examen do ano que vengo? Sí, voume presentar o examen, espero ademais acadar boa nota, unha nota, un sobresaliente que nos permita bueno, pues, seguir estudando, aprendendo a outros 4 anos e levando a cabo pues, proxectos de interese para todos. Bueno, é importante porque, bueno, neste caso, que tamén que os veciños e que os partidos teñan en conta esa labor de xestión. Nestos 3 aniños, como os definiríamos, señor Bustelo? Bueno, como resumiría a xestión de 3 anos? Unha xestión francamente positiva, ¿no? Para os intereses do Consello, para o conxunto dos veciños e das veciñas. Costounos moito arrancar, viñamos dunha intensa campaña electoral, houve uns primeiros momentos, os primeiros meses difíciles de inestabilidade, de confrontación. Cabe recordar que a primeira andaina da legislatura estivemos sin dedicacións, tamén con certa incertidumbre persoal sobre o noso propio futuro. Afortunadamente foi a legislatura entrando nunha etapa de estabilidade, permitíndonos pensar máis alá no día a día en proxectos a medio e curto prazo que pouquiño a pouco se foron materializando. O ano pasado pechámolo con 1,5 millón de euros en obras licitadas e executadas, que dá conta desa vontade de planificar, de executar proxectos que redundan, como dixo, no interese dos veciños e das veciñas. Por tanto, un balance positivo destes primeiros anos de goberno, desta legislatura que estamos afrontando a súa recta final, unha legislatura na que, ademais, como dixíamos antes en tono de broma, tamén aprendemos moito os nosos primeiros 3 anos de mandato, e iso é un bagaxe tamén moi positivo de experiencia para que no futuro seguir co mesmo ritmo de traballo. Como se xestiona unha situación política deixada nas eleccións do ano 2003? Decirlle á audiencia que Rianxo máis ou menos ten uns cerca de 11.000 habitantes. Rianxo en común, que vostede, que representa como alcalde, son 5 concelleiros, Partido Socialista 5, Partido Popular 5 e BNG 2. E, bueno, pois en diciembre, a primeros de diciembre, estaba por aquí Óscar Rial, que é o portavoz do Partido Socialista, e, bueno, pois se queixaba un pouquiño de que, bueno, que é unha situación difícil, que les poñen moitas iniciativas de propostas e todas estas cousas, pero parece ser que non topan moita resposta no outro lado. Como se xestiona? Porque vostede non ten un pacto de goberno, non? Bueno, non gobernan en coalición, mellor dito. Non, como comentábamos antes, foron unhas primeiras semanas, os primeiros meses de legislatura nese sentido difíciles, nas que todos tivemos que aprender tamén a xestionar esa propia situación, pero eu dixo no momento no que tomei posesión, que asumíamos o reto de levar adiante un goberno en minoría, pensando estrictamente no interés xeral e non na nosa propia comodidade no goberno. E asumíamos que íbamos, como ademais fomos, capaces de sacar adiante esa situación, poñendo encima da mesa situacións de interese xeral e que outros grupos, a pesar de ter diferencias notables en outros asuntos, pero que en cuestións, como dixo, de interese para os veciños e veciñas, que poderíamos contar con eles, non? O tempo dounos a razón, desde o meu punto de vista, non? Sempre pode haber, efectivamente, quen se quede fora das ecuacións, non pola nosa intención neste caso, non? O tempo, como dixo, dounos a razón, porque a día de hoxe superamos 2 orzamentos, un someténdonos a unha cuestión de confianza que, por tanto, non obtuvo resposta. Lamento a situación da mosca, que non sei se lle está provocando. Non se preocupe, non se preocupe. Comentaba que
tuvemos que someter uns primeiros orzamentos a unha cuestión de confianza, pero que ainda que non superei, non houbo ese goberno alternativo que se necesitaría, por tanto, para impedir que o traballo continuara. Os segundos orzamentos xa contaron con respaldo mayoritario no Pleno, aprobamos durante estes 3 anos distintos plans de obras coa maioría suficiente para seguir coa súa tramitación. Son poucas, en definitiva, as votacións que perdemos no Pleno, e iso manifesta que hai ese traballo, que hai eses acordos e que hai esa intención de buscar adiante, de sacar adiante iniciativas que beneficien ao conxunto dos veciños e das veciñas. En un primeiro momento, incluso, teño que dicirlo tamén, eu creo que é non pasa en ningún outro concello de Galicia, buscando precisamente dar a cubillo as demandas, as iniciativas dos grupos da oposición, animámolos a estar presentes e participar na Xunta de Goberno local. O BNG nun primeiro momento rexeitou esa proposta, o Partido Socialista e o Partido Popular aceptaron, estivemos compartindo Xunta de Goberno local coa oposición durante moito tempo. En determinado momento o Partido Socialista decidiu sair, o seu voceiro dimiteu da Xunta de Goberno local, e hoxe está o Partido Popular únicamente aí representado. Un foro no que nos permite, como digo, tratar iniciativas, abordar proxectos e sometelos despois ao Pleno. Por tanto, é lexítimo que calquera se lamente ou entenda que as súas iniciativas non están atendidas, pero a realidade é que o Goberno está traballando, está buscando e conseguindo os apoios para seguir traballando, e ademais foi vontade nosa poñer a disposición dos grupos todos aqueles foros nos que poidáramos escoitar e tramitar as iniciativas que quixeran. Outra cousa é que en determinado momento tamén ese tipo de responsabilidades poidan para según quen quedar grandes. Imos á situación económica. Analizamos a situación do Concello. Vostedes aprobaron os orzamentos a finais do mes de marzo, non? Incluso, se non me equivoco, aínda que tuveron lóxicamente certas críticas, pero incluso os orzamentos os apoiou o Partido Popular, neste caso. Correcto, sí. Aprobamos os orzamentos a finais de marzo, efectivamente. Como comentaba anteriormente, tiñamos xa uns orzamentos aprobados do ano 2024, uns orzamentos que xa naquel momento definíamos como unhas contas de transición. Viñamos de moitos anos de gobernos do BNG co Partido Socialista, viñamos tamén de moitos anos en orzamentos. Os últimos orzamentos que se aprobaran foran no ano 2021, por tanto, además os orzamentos que, por ser o ano 2021, que tiñan moito que ver con esa etapa post-pandemia, é moi diferente á actual. Por tanto, no ano 2024 tivemos que elaborar esas contas que nos permitiran transicionar cara a outra situación, que nos permitiran poñer ou ir poñendo encima da mesa certos programas que queríamos impulsar. Por poñer un caso, os programas de conciliación, que naquel momento non estaban reflexados nos orzamentos municipais, foi un momento no que demos entrada a programas como este. Xa estamos noutro momento, afortunadamente, levamos ao pleno de marzo esas novas contas, as contas do ano 2025, que permiten xa non só pensar nun momento de transición, senón que permiten sentar as bases dun traballo que estamos realizando, pero dun traballo que queremos realizar. Son, ademais, as contas máis elevadas da historia do noso Concello, con máis de 12 millóns de euros, cun apartado moi importante para investimento, cun apartado moi importante para seguir mellorando os servizos públicos e as infraestructuras no noso municipio, ademais de seguir dando sustento a programas, como dixía antes, que teñen que ver coa conciliación, que teñen que ver con atender aos nosos maiores e persoas dependentes. Por tanto, estamos moi contentos de onde chegamos e efectivamente, contestando tamén a todo canto viñamos falando, ven a manifestar esa capacidade de traballo, de xestión e tamén de acalar eses acordos para sacar adiante cuestións tan importantes como isto, que redundan na estabilidade na capacidade do Concello para ir afrontando os retos futuros. Como está a situación de débeda e a situación de temporalidade nos pagos a servicios, principalmente das empresas pequenas do municipio? En canto da débeda, a situación é absolutamente normal, estamos dentro dos parámetros que a legislación permite e, ademais, recentemente tuvemos a oportunidade de pedir líneas de crédito para ir afrontando proxectos tan importantes como a rehabilitación do Paso de Martelo e outro tipo de actuacións neste sentido. Por tanto, estamos con plena saúde financeira nese sentido. No que ten que ver co afrontar os pagos a pequenas, medianas empresas, o período de pago a proveedores,
precisamente pois, o que nos leva en determinado momento a afrontar retos como aprobar os orzamentos e garantizar esta estabilidade é precisamente pois, pensando neste tipo de cuestións e evitando pois, que non teñamos as partidas necesarias para atender os nosos compromisos. Tivemos durante estes últimos meses, durante estes últimos anos, momentos difíciles tamén neste sentido non por tanto pola situación económica do Consello, senón por situacións que teñen que ver estrictamente coa falta, moitas veces, de recursos humanos para atender tamén toda a carga administrativa e burocrática que a administración do día de hoxe demanda. Nese sentido, pois, tamén, nestas contas, lle buscamos remedio reforzando tamén o persoal dos departamentos que teñen que ver coa tramitación, xa non só de facturas, senón de todo o canto hai alrededor do día a día dos consellos. Por tanto, dar ese paso cara a unha administración máis áxil é o que nos permite ter estes novos orzamentos dos que antes falábamos e, por tanto, estas obrigacións que moitas veces nos costa levar ao día, máis pronto que tarde estarán absolutamente garantizadas con eses reforzos e con ese esforzo que facemos. O señor Rial, o día 2 de decembro do pasado ano, denunciaba un pouquiño a situación que dende xullo do 24 a decembro do 25 se tardaban en pagar facturas, digamos que a proveedores pequenos, e que había unha débeda co servicio de auga de máis de 300.000 euros. Isto está solucionado, finiquitado? Bueno, entendo que se tuvermos problemas co servicio de auga, sería o servicio de auga que tomaría as medidas oportunas, en todo caso que empoñería o grito no cielo e non necesitaría nese sentido que ninguén falara no seu nome. Neste caso, que a empresa que ven asumindo o servicio de auga mantense unha relación fantástica, estánse levando a cabo proxectos nese sentido que redundarán no futuro no interese xeral. Estamos neste momento, ademais no marco de distintas convocatorias que hai abertas, buscando as mellores fórmulas para atallar problemas históricos do noso Consello que teñen que ver con infiltracións de augas brancas na rede de saneamento, que teñen que ver con pérdidas de auga nas líneas de abastecemento, etc. Un traballo que facemos, evidentemente, man a man cos responsables do servicio de auga, e que se houbera unha situación de confrontación, de discrepancia motivada por cuestións de pagos ou por outras cuestións, pois sería complicado abordar desta maneira. Por tanto, non sei o señor Rial onde sacou ese tipo de datos, pero en todo caso a relación que se dá con este e con outros proveedores é boa e normal, máis alá de pequenos momentos que pode haber, que efectivamente eu creo que non é o Consello de Rianxo un caso raro, senón que afecta a todas as administracións e que ten que ver con esa axilidade moitas veces para asumir a carga burocrática, pois nada extraño, e en todo caso estas complicacións, como dixo, imos ou fomos durante este tempo poñendo os elementos para solucionalas. Só un dato máis, se ten na memoria, porcentaxe de cobertura de saneamento e de abastecemento para os veciños de Rianxo, totalidade, cerca? Bueno, no caso do saneamento, moi preto da totalidade, quedan aínda non tanto núcleos como tal, senón pequenas grupos de casa dentro dos núcleos que por distintas cuestións que teñen que ver con orografía, que teñen que ver con outras cuestións que aínda non chegamos, pero a extensión a día de hoxe da rede de saneamento é moi amplia. Falábamos antes que no ano anterior o pechamos con ese 1,5 millón de obras licitadas e executadas, seguimos neste ano 2026 con un ritmo moi elevado tamén de licitacións e de execucións de obras, e que dos cales, non sabría dicir neste momento o porcentaxe, pero un porcentaxe moi elevado ten que ver precisamente con obras que teñen que ver con ampliar, con extender a rede de saneamento e de abastecemento. Vimos de licitar hai pouquiño a ampliación da rede de saneamento no núcleo de Tronco, na parroquia de Rianxo. Antes licitamos, e xa están adxudicados os contratos ademais para empezar nas próximas semanas, en Villanustre, en Vilas, na parroquia de Asados, etc. Por tanto, moi próximos da totalidade. No que ten que ver con abastecemento, estamos aínda un pouco afastados desa cobertura total, pero na mesmo sentido vamos dando eses pasos. Bueno, ben. Promoción económica, ampliación polígono industrial, demanda de empresas e de empresarios e, bueno, pois tamén axuda ao pequeno comercio, a Asociación de Empresarios de Rianxo, a ARE, bueno,
toda esa parte e que estamos ás portas do verán, todo que ven agora con parte do turismo, como están as playas, como se prepara todo para, lóxicamente, favorecer a economía, non? Son moitas líneas de traballo, efectivamente, bueno, no ámbito, efectivamente. Resuma do xeito que poida, pero... Estamos traballando xa dende antes de Semana Santa en tratar de mellorar praias, paseos, todo tipo de infraestructuras próximas a estes puntos que acollen non só a veciños, senón a visitantes durante os meses de verán e que, ademais, sufriron as consecuencias dun inverno duro. Por tanto, bueno, vimos traballando xa dende antes de Semana Santa en ir reparando estas cuestións e seguiremos nas próximas semanas, ademais, coa chegada deste tempo tan fantástico que estamos tendo nestes días, non? Por outro lado, estamos tamén estivemos traballando durante este tempo en atender as demandas e necesidades do comercio local e tamén esa necesidade de ampliación do solo industrial no noso municipio. Recentemente tivemos unha xuntanza con responsables da Xunta de Galicia para abordar as posibilidades de ampliar chan industrial nunha localización distinta onde temos o actual polígono. Eu creo que esa posibilidade vai ir dando pasos nos próximos meses e poderemos ir explorando os puntos máis interesantes para ampliar notablemente o noso chan industrial e, por outro lado, non desatendemos as necesidades do noso comercio local. Non vimos vendo, como veñen vendo tamén outras localidades, como o comercio local nos últimos anos ven perdendo efectivos, ven pechando locais, etc. Nos sempre puxemos encima da mesa esta necesidade, esta preocupación e a necesidade de revertela. Xa o ano pasado activamos dúas liñas de axudas, unha por un lado para directamente apoiar as asociacións de empresarios e de comerciantes para que tuveran ese sustento para levar a cabo durante o ano as iniciativas de dinamización, de divulgación que entenderan oportunas. E, por outro lado, creamos, o ano pasado foi a primeira vez na que xa se repartiron unha liña de axudas para, de maneira directa, a empresas que abran por primeira vez no noso municipio para apoialas neses momentos iniciais, para levar a cabo pequenas melloras no local, para unha primeira reserva de stock, para axudalos en definitiva nese primer momento e para animalas, en todo caso, a que se teñen dúbidas se escolleron os Concello do lado, que escollan Rianxo, que además de ser un pobo fantástico, de ser unha vila moi fermosa, vai ter a axuda do Consello do Goberno en todo o canto necesiten para levar a cabo o seu proxecto. Como está a situación do Pexón, que leva aí, non sei se 2 ou 3 anos aí unha aprobación parcial, pero falta definitiva, que falta corbata? A situación do Pexón, lamentablemente, leva máis de 2 anos, levamos máis de 2 anos falando da situación do Pexón. Foi no último treito da legislatura pasada, cando se aprobou de maneira provisional por parte do Pleno da Corporación, e a partir de aí empezou outro trámite tamén que ten que ver con recabar eses últimos informes que faltaban. Nese sentido, un dos máis problemáticos, un dos máis difíciles de solventar, o que ten que ver coa demarcación de costas. Levamos moito tempo traballando en atender os requerimentos que dende a Dirección Xeral de Costas nos facían, tamén expoñerlle os nosos argumentos en relación a defender certas cuestións que señalamos no noso planeamento, meses de traballo, de xuntanzas, de intercambio de opinións que se van xa materializando nunha resolución desta situación, que estou convencido que nas próximas semanas se verá a través dese informe favorable da Dirección Xeral de Costas, e a partir dese momento continuará a súa tramitación xa na Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. Eu auguro que poderemos xa ter algo moi definitivo, se non a remate da legislatura nos primeiros compases da próxima, pero en todo caso a un ano vista aí estaremos xa dándolle carpetazo a un asunto histórico xa do noso Consello. Claro, teñen moitos bens metidos no catálogo afectados pola lei do litoral? Temos, en todo caso, cuestións que teñen que ver con usos do litoral dende fai moitos anos, que teñen que ver con saneamento, que teñen que ver con complicacións que son complicacións a día de hoxe que a normativa actual, pero que non o eran hai 30, 40 anos. Entón, temos que adecuarnos, por tanto, a estas normativas, pero tendo tamén en conta que efectivamente vimos de onde vimos, se fixeron cousas tamén no marco de outras realidades. Entón,
costa casar todos estes intereses, primando, por suposto, sempre o interese xeral e a defensa do medio ambiente, pero costa casar moitas veces estes intereses. En todo caso, vamos vendo cales son as mellores vías de resolución. Eu creo que demos con ela, así se lle trasladou ainda recentemente a unha reunión coa Dirección Xeral de Costas, e vamos abrindo ese camiño para resolver estes últimos flecos e que efectivamente lle damos carpetazo a esta cuestión. Facemos un repaso, se lle parece, polas instalacións, digamos que públicas, tanto educativas como deportivas, como sociais. Meta todo nun paquete porque nos quedan poquinhos minutos para ir acabando, pero como está o mantemento, a situación, faga un repasiño desto por todo o municipio. Vamos intentando. Non vai a un por un que non chegamos. Tamén neste ámbito, eu creo que vimos facendo un esforzo importante, xa non tanto con fondos propios, senón calquera línea de subvención que temos ou a que nos podemos acoller para pensar xa non só en facer grandes obras ou obras moi vistosas, senón en manter aquilo que xa temos dende fai moitos anos, en aproveitar estas líneas. Por tanto, estivemos traballando no Cuartel Vello, que acolle a banda de música, que acolle tamén servizos municipais, e rehabilitando o Cuartel Vello. Neste momento estáse facendo traballos de rehabilitación no Museo do Mar, estánse acabando tamén unhas obras de rehabilitar o edificio que alberga servizos sociais. Por tanto, un goteo de obras de rehabilitación, de mellora de espacios que acollen servizos municipais e que tamén usan colectivos e veciños para distintas cuestións. Actuouse tamén, comentaba antes, na rehabilitación do Paso de Martelo e outras actuacións semellantes. Quedan por diante outros retos importantes, e vou apuntar para intentar ser así de breve como me demandaba, dous, un no ámbito deportivo e outro no ámbito dos servizos sociais. No ámbito deportivo temos a día de hoxe 2 campos de fútbol, 2 instalacións fantásticas desde o meu punto de vista, pero que adoecen xa ao paso do tempo. Hai máis dunha década que estes campos de fútbol se fixeron, teñen un uso, afortunadamente, teñen un uso moi intenso e, por tanto, necesitamos abordar a súa renovación, fundamentalmente o que ten que ver co césped, co tapete de xogo, para que o seu uso non sea perxudicial sobre todo para os rapaces, para as persoas que utilizan. Entón, dous retos que estamos afrontando e que van ser dúas cuestións centrais dos próximos meses, e por outro lado, que ten que ver con servizos sociais. Neste ámbito creo que tamén avanzamos moito nestes últimos 3 anos. Por un lado, no que ten que ver co centro de día, tamén xunto co Pexón, eu creo que outro dos asuntos dos que máis temos falado no ámbito do debate político público do noso Consello. Elaboramos un proxecto para rehabilitar unhas das dependencias do Paso de Rianxiño para dedicalo a centro de día. Ese proxecto xa foi revisado con técnicos da Consellería de Política Social, xa ten o visto a praxe da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural, e ten tamén xa o compromiso da Diputación da Coruña para darnos os fondos necesarios para levar a cabo esa obra e a partir de aí seguir dando os pasos para que efectivamente acolla o centro de día. Nas próximas semanas tenemos noticias nese sentido no que ten que ver con ese financiamento, pola nosa parte tamén buscando a nosa aportación necesaria a este proxecto, e por outro lado o que ten que ver coa residencia tamén ten que ver coa Diputación, que é ese compromiso da Diputación da Coruña de facer unha residencia pública ali no noso Consello. Nun dos plenos anteriores aprobamos a cesión á Diputación da Coruña dunha parcela de titularidade municipal de algo máis de 6.000 metros para construir aí esa residencia. A Diputación próximamente aceptará esa cesión e firmaremos o convenio pertinente, e a partir de aí xa se licitará o proxecto para a súa construción, e, por tanto, nos próximos meses poderemos estar falando de pasar de non ter nada no que ten que ver con servizos sociais, ninguna infraestructura tan destacada como estas que falo, a ter non só o centro de día, senón o centro de día e a residencia a moi poucos metros unha da outra. Bueno. Señor Bustelo, foise o noso tempo, pero ten vostede un minutiño para decir o que vostede queira aos veciños de Rianxo e o resto da audiencia que non rebaixas do que falamos ou do que eu non lle preguntei. Bueno, en todo caso, creo que algunha das pinceladas que fomos dando, que efectivamente, no tempo que temos non podemos repasar todos os asuntos, pero esas pinceladas que fomos dando, como comenzábamos falando nesta entrevista, o que veñen a demostrar, a manifestar esa
capacidade de xestión que manifestou este goberno, a pesar de todo tipo de situacións que vivimos, a pesar de todo tipo de comentarios e seguramente, además, que se acentuarán nos próximos meses, como é lógico, non? Pero o que demostramos foi unha capacidade de xestión importante, unha capacidade de chegar a acordos fundamental, xa non só no ámbito da nosa corporación, senón tamén con outras administracións para superar retos tan importantes como algúns dos que veño de sinalar. E isto que demostramos é o que queremos seguir facendo no próximo ano e se ademais temos a oportunidade nos outros 4, non? Seguindo dando pasos moi importantes en proxectos fundamentais e seguir dotándonos das infraestructuras, dos servicios e de todo tipo de prestacións para os nosos veciños e veciñas. Por tanto, esa mensaxe de traballo, como desea outro, programa, non? E aí seguiremos. Bueno. Julián Bustelo, alcalde de Rianxo, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Lle decimos moitísimas gracias e o emplazamos hasta unha vindeira ocasión. Así que moi boa noite, moitas gracias. Moitas gracias a vos por ese tempo. Bueno, isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con o alcalde de Rianxo, con Julián Bustelo, co secretario xeral da denominación do Consello Regulador da Denominación de Orixe das Rías Baixas, con Ramón Guidobro, e co alcalde de Caldas, con Jacobo Pérez. Moitísimas gracias por estar aí, por compartir connosco isto. Moitísimas gracias tamén, lóxicamente, a todos os patrocinadores que nos apoyan e que fan posible programas como deste tipo desta Santa Casa que a TV Cana Rías Baixas, e os abrazamos hasta unha vindeira edición. Así que moitísimas gracias por estar aí. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitas gracias, saúdos, adeus.